Íamos calados. Eu non falaba porque non tiña nada que dicir. E Ramón non falaba porque ía tan cheo que non daba feito. Nos semáforos botaba un ollo ao asiento de atrás para asegurarse de que a carpeta estaba ali e sorría con satisfacción. Fomos ao seu hotel, aparcou no garaxe e subimos polo montacargas, que para ser un hotel tan fino xa podía ter algo máis ao xeito. Non, é que o ascensor chega ao vestíbulo e non quero que nos vexan, dixo Ramón. Non sei a que viña tanto segredo, a carpeta non levaba un letreiro grande e luminoso que puxera escrituras roubadas, pero cada quen ten as súas paranoias. A miña era que non me fiaba del, pero como tamén dixo, con iso xa contaba. Él e máis eu. Tan pronto como entramos no cuarto, tirou as chaves na cama, pechou as persianas, prendiu as luces. Sí, debiu facelo ao revés, pero era o seu cuarto e él decidía. Cando xa non entraba a luz do día, sentou na cama e abriu a carpeta. Era unha desas carpetas de acordeón que debía pesar moito porque era gorda como un deses dicionarios enciclopédicos de páxinas ultrafinas. Estendiu parte das escrituras arriba da cama. Buscaba unhas en concreto, porque o resto seguías deixando na carpeta. Eu sentei nunha cadeira que había preto da porta. Non sabía se achegarme, e dado que él non me convidou e que en certos asuntos canto menos se saiba mellor, decidín que era mellor non facelo. Levoulle tempo elixir as que buscaba. Eran poucas. Unhas 20. Revisounas de novo e deixounas na mesiña de noite. Despois colliu a carpeta, atou o lazo vermello que a pechaba e atouna. Erguiuse, doume as escrituras que tiña arriba da mesiña e díxome que las guardara, que non as podía deixar no hotel. Daquela, amablemente, convidoume a marchar. O tempo que él marchaba levando consigo a carpeta gorda. Fíxome volver baixar polo montacargas e seguir do garaxe a pé. Ninguén coche me sacou. Apestaba a pechado, a gasolina sen plomo e a roda queimada. E sí, tiven que sair polo meu propio pé. Cando cheguei a casa botei unha siesta. Doíame todo, porque dormir a luz das estrelas pode ser moi romántico, pero é malísimo para os cadrís. Era de noite cando despertei e todo estaba en silencio. Non tiña chamadas perdidas no teléfono e nada que facer na axenda. Nada que facer, que a axenda non levaba. Daquela, por pasar o tempo, mentras escoitaba as últimas novidades do corazón, collín as escrituras que me dera Ramón. Non me pareceron interesantes. Eran locais do centro, uns na antiga San Andrés, outros preto das tendas centrais e algún na marina. Pero nin eran grandes superficies, nin os antigos propietarios tiñan nome recoñecido. Mireinas ben, con calma, por lle ver que tiña de interesante o tema. As follas estaban resecas. Tiña que ir mollando o dedo a cada pouco para dar pasado as páxinas. Dome noxe, porque sempre lembraba dúas cousas cando automáticamente facía aquel xesto. Unha, o nome da rosa. E a outra, sabe Dios onde andiveran aqueles papéis. No papel ía quedando a marca húmida do meu índice, e curiosamente o meu dedo ía collendo unha cor negra moi sospeitosa. Veleno, pensei. Non, iso sería azul, imaginaba, porque nas pelis sempre aparecía azul. Mirei o papel non sen certo pánico e vin, con máis tranquilidade, que as letras estaban emborronadas, cousa boa desde o punto de vista da saúde, pero xa non me pareceu tan boa desde o punto de vista das escrituras. Como era posible que nunhas escrituras feitas con máquina de escribir, daquelas que había antes que deixaban marca, aínda que lles quedase pouca tinta, daquelas que tiñan unha mesiña metálica de rodas espantosa que pesaba un quintal, se emborronasen as letras? Como era posible? Volví a mirar todas as páxinas. Naquel momento, estaba máis preocupada por descubrir o misterio das letras borrosas que polas consecuencias de medio destruir as escrituras que Ramón tanto ansiaba. O papel parecía normal. Non olía nada fora do normal. E a letra, efectivamente, parecía de máquina de escribir. Non había raias negras preto do borde que delatasen unha fotocopia. E pouco máis podía facer. Unha había CSI, pero tiña carencia de medios. Tan entretida estaba que nin escoitei o que deberan ser os primeiros golpes de Ramón na porta. Digo, porque os que si escoitei eran moi violentos, e a cara que tiña era de levar ali bastante tempo e de estar pensando en que me fugara ao Caribe cas famosas escrituras. «¿Qué coño pasa?», dixen empregando o ataque como defensa. «Nada», dixo el seco, e apartoume da porta para entrar. Eu non lle deixei, porque no hotel fixérame entrar polo montacargas e ia a facer sudar. Pouco, porque de seco pasou a serio e de aí a unha expresión que non me gustou. Arredei a man e pasou todo eléctrico buscando as escrituras. Non mo dixo, levaba o escrito na cara. Cando os viu ali estradas, miroume censurándome. E cando se decatou de que ademais de estar estradas estaban esborranchadas, o primeiro que fixo foi vir onda min e mirarme as mans.
En min, iso sería unha conduta moi deductiva. Nel, era defecto profesional e falta de confianza. Comezou a berrar todo histérico, a pasear dun lado a outro, soplando como se estivera de parto. Fixo aquela respiración relaxante que facía el para encharse de paciencia e volviu mirar as escrituras. Bueno, léese ben igual, dixo por fin. Sí, lénse, dixen eu con retranca. El non se decatou da intención das miñas palabras, pero eu insistín que se non é moi raro que se emborronasen as letras, que se serán auténticas, que se o miña xoira do Arjimiro empregara a táctica de dar pena dos vendedores ambulantes, que se tal, que se o outro, e tardou en facerme caso, como se as miñas palabras retumbaran dentro da cabeza e o eco tardase en chegar. Cando chegou, erguiu a vista e miroume como se lle acabase de descubrir a cousa máis grande do mundo. Deixou as escrituras estradas como estaban, agarroume do brazo e corremos escaleras abaixo.